Máxico, mítico. Camiñan por un sitio, por un camiño, e regresan por un novo camiño, é dicir, facendo os ritos circunvalatorios do cosmos. É dicir, todo ten significado. O que é unha putada é que nos furten o significado das cousas e que nos las desboten por malas. Eso sí, en su lugar ponen un árbol de Navidad que hai que ponerle bolitas. Bolitas además de vidrio, non de outras. Mirad, imos á música do autor porque nós temos que dicir e confesar que nós si facemos e construímos cancións e lle poñemos música como estas que ides escoitar a poetas, é porque demostraron ser capaces de amar. Para ser capaces de amar, que nos lo confesaba Xocas, é necesario amarse, si non é imposible. Si un non se quer a si mesmo, calquera amor externo é finxido. Non pode ser. Non pode ser senón unha loita constante contra a verdade. Entón, nós usamos textos de poetas amigos nosos, poetas que sí sabemos da súa sinceridade, da súa verdade, iremos vos contando como eran. Imos vos cantar unha canción que fala de Galicia. Galicia é feminina, mal que lle pese, a quen lle pese. Galicia é feminina, é unha muller amada e amarga. Polo mesmo motivo, é amada e amarga, sentimentos contradictorios. É amada porque é a nosa orixe e é amarga por ver o trato que lle dan. Sí, é unha observación directa. Esta canción, este texto primeiro que cantemos, está feito por Marica Campo, unha poeta de cerca da nosa terra, da mesma provincia, compañeira desde a noite dos tempos. Cando estábamos en Fuxan foi a que fixo a letra da canción de Muller, se a recordades, Muller fartura de loita. Últimamente nos seus textos deparounos esta canción para un proxecto que se chama, que aínda está inacabado, A casa que nunca tivemos. Esa que é a patria, xustamente. Cada vez que empezamos a erguer os muros, veñen outros a tirárnolos. Ver figura uno que pon os libros, non? E así andamos, un paso adiante, dous pa atrás, e así levamos na noite dos tempos. Dicirvos que o segundo texto recitado fixémolo nós no grupo porque esta é unha canción que sempre cantamos para advertir quen somos, para que se saiba de nós e o que defendemos e que ninguén se chama engaños. Vai. Alén do teu recordo tal vez somos sombras facendo sucos pola cinza, ou clamor desta dea regresando a un oficio nocturno de arrepío. Muller amarga, escura flor de noite, amarte foi dolor e lúa negra. Muller amada, chega nosa vida, os labios que bicaches xa son terra, terra nutricia, nai onde afondamos. Somos raíces procurando saiva pra agromar de novo en primavera e orlarche a fronte con grinaldas verdes. Muller de amor, escribe o noso nome neste túnel de morte que nos cega. Non o escribas coa tinta dos exilios, molla a túa pluma na luz do sol primeiro. Convócovos á loita en desespero, coa palabra xa cansa de derrotas, que o silencio está acabando cos menceres e a razón non aluma cal debera, sen xustiza nen xuicio nin sentencia. Que nos comen os tecnócratas traidores, que só pensan que o vivir é fría cadea para os outros, non para eles que o gobernan. E uns tras outros producen en ringleira profecías de novas primaveras. Chaqueteiros, mentidores, salvapatrias que se agachan por detrás da ramalleira para usaren a mudez como resposta, cun sorriso perverso de rastreiros, nun humillante labor de tirar pedras desde a sombra, coma sempre, e fan burlas sen que os vexan. Arribistas da neutra posición que nada arrisca, que engaiolan aos coitados por algunha convenencia ou aqueles que vencidos nunca soñan nin esperan. E aínda así, coa fatiga das batallas venceremos, como non, co orgullo da lingua por bandeira, pois é nosa e só nosa a nosa terra. E terán que devolver canto furtaron, convertendo en dozura a súa dureza, e un a un proclamar aos silenciados, como non, a máis ruín das súas miserias. Na ilegal usurpación dun breve soño, ver Galicia gozando a súa existencia e os galegos compracidos na autoestima, rexeitando dunha vez, dunha por todas, a mentira, a ruindade e tanta merda que nos comen os traidores salvapatrias, que nos levan pola corda pra condena, que o silencio está acabando cos menceres e a razón non aluma cal debera, confundindo a nosa voz e no furto da memoria, facendo nesta noite a loite aínda máis mesta. Estás no lado malo. Sí, xa sei. Non me cepillo ben. Mirade, a canción de autor, chamada así, pensade que entre vós e nós hai 40 anos de diferencia. Polo tanto, os tempos son moi distintos. A linguaxe é moi distinta, a linguaxe musical, a linguaxe poética. Este poema que eu acabo de recitar hoxe rapearíase. Ben, é unha expresión distinta. Pero podemos vos dicir desde os nosos 58 anos, que os dous temos, levámonos 9 días, pois podemos vos dicir que é cíclico. É dicir, todo acaba e comeza. Nós, na nosa xeneración, a música que nos prohibían ou que nos decían que non oíramos era a música rock. Chegou ao seu culmen con Pink Floyd e Led Zeppelin, co rock sinfónico, e volveu a comenzar xa por dúas veces. E chegará outra vez a ese punto e volverá a comenzar de outra maneira, en espiral, é igual. O feito é que nós, convivindo con ese tipo de música, empezou a convivir unha música que se poñía ao servicio da libertade en contra do franquismo, en contra de cousas tan absurdas como de meterte nun coche celular por ir con unha moza polo lombo así, de día. Cousas tan absurdas como esas foron as que tuvemos que ir rabuñando. Ou, sobre todo, a batalla pola lingua. Por poder cantar en galego. Por poder subir a un escenario e falar esta lingua que temos. Esas cousas empezaron con Voces Ceibes, aquí en Galicia, <coughs> seguiron con Fuxan, Milladoiro, un montón de xente, Xurxo Mares, Miro Casabella, Emilio Cao, eu que sei, cantidade de xente que saliu aos escenarios a enchernos, non só de música, senón de ganas de vivir, de ganas de rabuñar espacios de liberdade. Esa é a razón, é esa, é tirar o fascismo, pero tirando o fascismo é non falo solamente con tirar coa morte de Franco, falo con tirar todo o que do fascismo quedou solapado, que quedou agachado. Fascismo que se manifesta aínda hoxe. Pero tirar todo eso rabuñando a base de verso a verso, canción a canción, nota a nota, de peza de teatro a peza de teatro, libro a libro, día a día, foi unha loita constante. E iso dou como resultado cantidade de música, que hoxe sabedes que hai un abano enorme, pero que nos primeiros tempos foi difícil. Mirade, sabedes o difícil que é traducir esta canción para presentar á censura? Labrado de la mi mano hice con mi navajita un aradito de palo. E aquí estábamos jodidos, porque eu non sei como se di en castellano timón, nin chabella, nin rella.